Este é o noso fogar, o noso pobo, Pontedeume. A nosa historia está marcada por multitude de revoltas que tivemos que sofocar. Todas elas baixo un mesmo apelido: Andrade. Novos tempos son chegados, onde traballamos para construir unha sociedade máis próspera, igualitaria e que poida vivir en armonía. Xente chegada de todos os confíns veñen a compartir con nós a nosa historia, a nosa forma de ser e vivir en sociedade. Perseguindo o rastro dunha terra meiga, chea de lendas, cultura ancestral, mitos e historias que serán contadas durante séculos por xeracións e xeracións para toda a eternidade. A hospitalidade dun pobo. Chegou o momento de compartir xuntos o verdadeiro sentimento eumés. Vive con nós este acontecemento. Noveno Feirón Medieval dos Andrade, Pontedeume, 29 e 30 de xuño e 1 de xullo.